A policía investiga o acontecido onte a noite no Parque de Santa Margarida da Coruña. Un mozo duns 20 anos morreu apuñalado despois dunha lea con outro home. O sospeitoso do crime permanece detido no cuartel de Lonzas. Que tal? Boas tardes. Por segundo día consecutivo temos que dar conta dun incendio que devora unha vivenda. Como onte sucedeu na provincia de Ourense, nesta ocasión na Mezquita. O lume arrasou unha casa do lugar de Vilabella e afectou tamén as vivendas lindeiras que sufriron danos. Esta señora maior que tuveron que sacar. Bueno, ese é cemento de llao, pero noso é madeira. O seguinte é madeira e o terceiro é madeira. Houber ardido este cacho todo. Unha firma galega está transformando a agricultura. Empregan as algas varadas na costa como fertilizante ecolóxico pros viñedos, sen nada de químicos. E moi atentos, porque mesmo poderían ser útiles en tratamentos anti-idade para pelo. Gracias ao noso proceso productivo, sin químicos, sin principios añadidos da química, o que conseguimos é ter diferentes produtos, diferentes extractos naturais que se poden utilizar en diferentes sectores. Comezamos o Galicia Noticias na Coruña. Un apuñalamento esta noite no Parque de Santa Margarida custoulle a vida a un mozo duns 20 anos. O presunto homicida fuxiu do lugar, pero foi detido pouco despois. De momento permanece no cuartel de Lonzas, onde estás ti, Alejandro Álvarez. Boas tardes. Sí, que tal? Boas tardes. Pois efectivamente permanece detido aquí neste cuartel de Lonzas á espera de pasar a disposición xudicial, algo que segundo nos indican fontes policiais non vai acontecer ao longo desta xornada. Sí que nos indican que nas vindeiras horas vaiselle tomar declaración a diversas testemunhas que presenciaron os feitos. Feitos que acontecían onte a última hora da tarde nas inmediacións dese parque de Santa Margarida. Todo parece indicar que o detonante foi unha discusión entre os dous homes por razóns que aínda se están a investigar. Nun momento desa disputa, un deles saca unha arma e acoitela a víctima provocándolle a morte. Como ti ben indicabas, Antía, o presunto agresor deuse a fuga, pero foi detido pouco tempo despois por unha patrulla da Policía Nacional nas inmediacións dese parque. Como ben decimos, nestes momentos permanece detido aquí neste cuartel de Lonzas á espera de pasar a disposición xudicial. Un incendio calcinou completamente esta madrugada unha vivenda en Vilabella, no concello ourensán da Mezquita. Foi un veciño que alertou das lapas contra as 3 da mañá. A propietaria non estaba na casa, pero sí 3 cans cos que convivía. 2 deles faleceron. O traballo dos servizos de emerxencias centrouse en evitar que o lume se estendese aos inmobles lindeiros que apenas sufriron danos. Nun deles vivía unha muller de idade avanzada que foi desaloxada por precaución. Un dos veciños que colaborou na extinción precisou asistencia sanitaria por inhalación de fume, pero xa está na casa. Polo momento, descoñécense as causas do incendio. A propietaria trasladárase a vivir a unha zona hai menos dun ano. Levantei a persiana, xa estaba todo en llamas. A suerte que viñeron bastante pronto os bomberos e o alcalde que trou camión bomba do ayuntamiento e enseguida... Claro, pero xa estaba moi avanzado o lume. Así. Esta señora maior que tuveron que sacar. Bueno, ese é cemento de llao, pero noso é madeira. O seguinte é madeira e o terceiro é madeira. Houber ardido este cacho todo. Arderon os animales dentro, os perrillos, e a chavala moi mal, pobrinha. Hai moito punto quente ainda. Porque claro, caiu o tellado, caiu o material todo ao suelo, e ora hai que remover e enfriar, remover e enfriar. A Garda Civil desartellou un punto de venda de drogas en Melide. O Concello xa estuda a súa situación. O home de Melide estuvo detido como presunto autor dun delito contra a saúde pública. A operación iniciouse tras detectar unha trasfega constante de persoas alleas ao barrio, a un inmoble da localidade, o que xeraba alarma social entre os veciños. O edificio acudían consumidores tanto de Melide como das localidades limítrofes. No rexistro do domicilio, os axentes atoparon drogas, diversos útiles de preparación e 1.000 euros en efectivo. O xulgado de Arzúa decretou o ingreso en prisión do detido. En Betanzos medra a preocupación veciñal por mor dunha vivenda da zona histórica onde presuntamente se vende droga polo miúdo. Os veciños queixanse da inseguridade que hai na zona e tamén dos comportamentos incívicos tanto dos que viven nesa casa como dos que van a mercar as sustancias estupefacientes.
Desde finais do verán, os veciños da zona histórica brigantina séntense máis inseguros e desconfiados. A causa, un inmoble desta rúa, a cerca, pola que discorre o camiño inglés, ocupada de xeito ilegal e onde presuntamente se vende droga polo miúdo. Os rapazes novos con droga, o de sempre, non sabe? O de sempre. Follón, ruído, barrar, peleas. Hai chavales aquí de Oitanzos, porque é unha pena menos. Unhas personas que non queren pasar por ali, por si acaso. Calquera non ten medo. Aquí a policía é un pouco escasa e anda sempre en coche. Esa non é unha calle para andar en coche, ademais. E alertan de que non se trata dun caso illado. Hai tamén outro piso por aquí, hai outro por aquí. Eu penso que é algo xeral, non? En todos os sitios. Todo o mundo sabe, pero ninguén pon remedio. Denuncian tamén os comportamentos incívicos que teñen que aturar na rúa cerca tanto dos ocupantes ilegais como dos supostos clientes que van mercar a droga. Tiran botes, tiran botellas, tiran todo, papeles, tiran todo. Todos os días. Tiran todo, non? A merda de toda a historia. E tamén me imagino que pasaremos como pasaba nos 80, con xeringas e con todo. Entón, evidentemente, é un problema que pensamos que quedará atrás, os que vivimos nos 80, e vemos que a heroína volve outra vez a repuntar. Por eso ese tipo de persoas. Unha situación que preocupa moito aquí en Betanzos, tanto que o Concello mesmo se viu na obriga de actuar. Na última xunta de seguridade, a alcaldesa solicitoulle á Garda Civil que se incrementase a vigilancia na zona e tamén que se coordinase coa Policía Local para garantir a seguridade tanto na rúa cerca como na súa contorna. Tamén tratamos de poñernos en contacto coa propiedade da vivenda para tomar medidas ou para que nos permitise dende o Concello tomar medidas. Está sendo complicado, pero bueno, entre todas e todas estamos tratando de minimizar cando menos esta situación. Todo para que a veciñanza poida recuperar a tranquilidade e, sobre todo, a súa seguridade. Suceso tamén onte na autovía A6. Un home que baixou do seu coche sen chaleco reflector morreu atropelado cando camiñaba pola calzada. A vítima era un veciño de Arzúa de 46 anos. O atropelo mortal sucedeu á altura do concello lugués de Begonte. A Garda Civil investiga os motivos que levaron a vítima a botarse a andar pola autovía de noite. No barrio vigués de Cabral, os veciños viven con medo a que o próximo coche que circule pola avenida da Ponte acabe caendo sobre as súas casas. Tras 3 accidentes nos últimos anos, denuncian o mal estado en que se atopa a varanda que separa a estrada das súas vivendas. Pídenlle de novo ao Concello que a arranxe. Os veciños da zona do Gorsal, no barrio de Cabral, non perden de vista a varanda que debería protexelos. As súas casas están varios metros por debaixo da estrada e temen que un coche poida precipitarse sobre elas. E isto está floxo e esta punta das casas está en peligro porque pode caer encima da xente. Ven outro accidente de trupa e adiós moi buenas. Lo que toque, toca. Os veciños lembran polo menos 3 accidentes. No último, a Policía Local precintou a varanda que quedou totalmente deformada. Vemos que tamén en la parte de abajo hay una mesita con bancos donde con buen tiempo la gente, los vecinos vienen y se sientan ahí a charlar y las ventanas estas pues están ahí también, o sea que es muy peligroso, ¿no? Y como digo, el primer accidente hará 7 u 8 años y ahora en mayo pasado se ha vuelto a agravar la situación, ¿no? Para os nenos, para todo o mundo. E o día que cae abaixo, a ver que pasa. Que sube xente moitas veces por aí. O problema é que aquí pasan de todo. Mentres agardan unha solución, os veciños do Gorsal demandan que tamén se atendan outros problemas do barrio. Denuncian que o alcantarillado é moi antigo, ata o punto que cada certo tempo as augas fecais afloran a superficie. Lo que es la red de saneamiento, el alcantarillado está en muy mal estado, con mucha frecuencia salen aguas fecales a la superficie, malos olores, las tuberías obstruídas. Piden sentirse seguros tanto na estrada que pasa sobre as súas casas como nas súas propias vivendas. Os praceiros de Ourense teñen unha data en riba da mesa, o 9 de xaneiro. O Concello deulles ata ese día para desaloxar os postos que levan ocupando provisionalmente 7 anos. Así, a polémica entre os vendedores e o goberno local continúa. Preguntamos a xente que adoita mercar na Praza de Bastos de Ourense que opinan da comunicación oficial do Concello de que os comerciantes teñen que desaloxar forzosamente os postos provisionais da Alameda antes do día 9 de xaneiro. E se nos quitan isto,
Oye, la verdad que no nos favorecen en nada, no sé por qué razón no los quieren echar de aquí. Para marchar de aquí, pero ponde. Claro, é que ese é o lío, E a mí pareceme malamente, porque se están aquí instalados, pois terían que seguir estando hasta que lle arranxen a outra plaza como lla teñen que arranxar, digo eu. Esta plaza tiña que estar aberta, por lo menos hai un ano. Dime por que non a abren. Cando nós tiñamos aí unha plaza de abastos que precisamente era quizá a mellor de por aquí, de Galicia, e que non a abren, a quen lle pedimos explicacións. Pero se ali non hai, din que non hai luz, que non hai non sei que non hai outro, cando se vai para o sitio ten que estar preparado. Ademais do inminente desafiuzamento, o Concello de Ourense tamén lles comunicou que o contrato cos praceiros rescindiu no 2022. O caso está no xulgado e o abogado dos praceiros di que xa pediu medidas cautelarísimas. Somos os praceiros os que queremos irnos para a Praza de Abastos. Esa obra non quedou ben, pero sigo tendendo a mao é por o ben de Ourense e que se deixen. Se hai algún problema personal cos praceiros ou se hai algún problema personal con que nos preside, esos son problemas personales, pero o ben de Ourense é o ben de Ourense. Mais aló do conflito e sen saber de leis e burocracia, din a xente pide que busquen unha solución para que Ourense non quede sen a súa praza de abastos no edificio histórico. Non sei o motivo de non abriren aquela plaza ou de non acabar ou eso. Nin o 9 nin o 10. E se non acordado, pois digo eu, comentaban, isto comentaron, de que poñen aí un balneario. Un balneario non se pode poñer aí. Pero que busquen solución, por favor, porque esto nos vale la vida. Yo veo que en cada ciudad hay una plaza y la plaza es lo que nos gusta, por lo menos a mí. O Concello de Ourense rexeitou da súa versión desta polémica. Unha pequena empresa de Cambados transforma as algas que chegan ás costas nun fertilizante sen residuos químicos. Xo probaron con bo resultado en viñedos das Rías Baixas para sustituir os fitosanitarios. Traballan para poder empregar as algas en produtos farmacéuticos e cosméticos. A acumulación de algas nas praias supón un contratempo para as confrarías. Matan o marisco e retiralas dá traballo e gasto. Hai estudos que calculan entre 5.000 e 7.000 toneladas as algas que chegan cada ano ás nosas costas. Hai anos usábanse para estercar as leiras e foi esa idea que recolleu Elena Fontán, oceanógrafa de profesión, para crear un fertilizante con algas galegas. Empezamos as nosas probas fai 2 anos con bodegas, aplicando en viñedos daqui da zona, bodegas moi recoñecidas. As probas saliron moi ben, afinamos máis a nosa fórmula e agora estamos intentando metelo tamén en outros sitios como invernadoiros ou casas particulares, pódese comprar en tendas agrarias, etc. A empresa, pequena, integrada por 4 mulleres e con sede social en Cambados, aínda está dando os seus primeiros pasos. Agora mesmo venden un produto baixo a marca Salgada Bio, destinado ao sector do agro, unha especie de fertilizante natural. Non é un fertilizante como tal, é un bioestimulante. Entón, a diferencia con outros bioestimulantes é que non é de algas verdes, que son as típicas daqui, normalmente os que hai no mercado son de algas pardas. Nós temos o certificado europeo, certificado ecolóxico, somos, creo, me atrevería a decir, os únicos que o conseguimos en España nun abono destas características e aparte nos utilizamos solo procesos físicos, non utilizamos nin químicos, nin facemos fermentacións, nin facemos maceracións, é todo en fresco. Teñen outros proxectos. O seu proceso produtivo favorece a obtención de extractos naturais que poden ser utilizados en campos da alimentación animal, farmacia ou cosmética. O cambio de hábitat do xabaril fai que cada vez aparezan máis exemplares en contornas urbanas e zonas habitadas. Dentro do plan de control desta especie, a caza con arco ten un papel fundamental nestes espazos. A caza do xabaril con arco é un método que se emprega sempre baixo autorización en zonas urbanas e en aldeas. Para conseguir o permiso neste último caso, primeiro é necesario que os axentes medioambientais certifiquen que os porcos bravos produciron danos en terreos agrícolas. Donde un propietario ten un problema cun xabarín, os axentes de medio ambiente veñen e certifican que iso é así, fan o informe correspondente, e logo con ese informe é cando
se nos autoriza a facer a espera nun lugar concreto, puntual, localizado, durante un tempo determinado. Son esperas puntuales por danos en esa zona. A caza faise desde un punto elevado como medida de seguridade. O que se busca é que a frecha caia no chan e non saia despedida. Concretamente, a caza con arco, polas súas características, de que non fai ruido e non causa alarma social, e a súa peligrosidade é mínima, porque sempre se fai dunha plataforma superior a inferior, co cal a flecha che vai quedar aí, non vai haber ningún tipo de flecha aí solta. Segundo o responsable de caza con arco da Federación Galega, o problema non é de sobrepoboación da especie, senón de cambio de hábitats. Non é que haxa moitos máis. Os cazadores no monte ao mellor poden dicir que hai menos, e posiblemente sea certo. O problema é que os xabaríns que hai anos empezaron a estar cerca das poblacións en zonas que van quedando a monte, que non se cuidan, non se cultivan, pois eran 2 ou 3 que quedaban por aí encamados, e esos animales agora xa se están reproducindo en ese entorno. A Xunta declarou en outubro a emerxencia cinexética temporal para controlar a poboación de xabarís, unha medida que permite a caza libre e sen límite en 254 concellos e que estará en vigor ata febreiro do próximo ano. Arroz con berberechos ou empanadas de millo e trigo. Isto é o que pode degustar hoxe quen se achegue a Noia, onde están a celebrar a súa 8ª xornada de exaltación do berberecho. Ademais, todo é por unha boa causa. Ali está Xoel Rodríguez dándonos un pouco de envexa. máis envexa dan antía os que desta hora están gozando xa dese produto estrela das nosas rías e tamén da nosa gastronomía. Cita gastronómica de hoxe que comezaba puntualmente a 1 da tarde nesta Alameda de Noia, pola que pasaron xa centos de asistentes, persoas que desta hora tamén continúan facendo cola para poder degustar ese arroz con berberecho ou esa empanada, e todo por un módico donativo duns 5 euros que vai íntegramente destinado a Caritas e a Cruz Vermella. Bo tempo, boa gastronomía, bo produto e bo ambiente nunha cita que xa é todo un éxito neste fin de semana en Galicia. Igual pasaron por diante moitas veces ou mesmo tiveron que entrar a buscar o seu coche. Pero o que quizáis non saiban é que os depósitos municipais poden guardar segredos un tanto escuros. No de Santiago custodian vehículos implicados en crimes e delitos. Uns 2.000 vehículos pasan por aquí cada ano. Case todos chegan no guindastre por estaren mal aparcados e marchan 1 ou 2 días. Aínda así, dan para algún conto. Aquí hai anécdotas de todo tipo, desde o tío que ven que acabou co seu coche aquí 3 veces, o tío non tiña carné, non tiña seguro, non tiña ITV. Pero os que teñen máis historia detrás son outros inquilinos de longa estancia e pasado escuro. Aquí temos vehículos que chegan aquí pois pola comisión dun delito, por algún tema de conducción temeraria, etcétera, que tamén acaban aquí, decomisados pola propia policía, porque, como digo, están inmersos nun proceso de investigación ou por tráfico de drogas ou, polo delito que sexa. Temos casos incluso de cando o vehículo foi, digamos, un medio para un homicidio, son vehículos que son probas dese delito, claro. Cando o vehículo é a propia arma do crime. Aquí está o coche que matou un home en Conxo en outubro de 2023 nun suposto atropelo intencionado. Ou este que ven en acción nunha lea multitudinaria en Ribeira este verán. Custódiase no depósito como proba do delito, unha vez que os investigadores remataron o seu traballo. Quedan aquí precintados e xeralmente durante os primeiros meses acude tanto a Policía Nacional como a Policía Local, se é por un atestado, se é por un atropelo que sea, a continuar cas súas investigacións, e despois queda aquí, como digo, ata que o xulgado entenda que xa está liberado, digamos, desa investigación. Así que o normal é que pasen anos aquí, mesmo décadas. Pode haber coches do 2004, do 2005, hai coches que todavía están en procesos judiciais vivos. Vedes que hai algunha moto de gran cilindrada que está aquí tamén precisamente decomisada por algún tipo de investigación. O xulgado dirá se hai que devolvelos ao propietario, se van a poxa pública ou se estes vehículos como os que se abandonan acabarán no ciclo de reciclaxe como residuos sólidos urbanos. Imaxinan poñelo trase de baño en decembro aquí en Galicia? Quizáis un baño no mar non apetece moito, pero si nas augas termais que proliferan pola nosa comunidade, especialmente na provincia de Ourense.
Só falta a neve nos piñeiros para teletransportarnos á típica paisaxe nórdica, co vapor saindo da auga e a placidez reflectida nas caras. Relajada, moi ben, a sensación é moi boa, claro. Moi ben, relájame moito e deixame moi tranquilo, sí. Nas termas de Prexigueiro a auga oscila entre os 36 e os 40 graus, unha temperatura ideal para contrastar co frío exterior. Canto máis frío é o mellor, sí. En verano a min non me atrevería, en verano. Aquí non fai frío, se sumerge, o que pasa é que hai que estar, hai que saber alternar, É dicir, estar acostado ou sentarse. É recomendable facer un choque térmico con auga fría entre poza e poza. Bueno, non lo levo moi ben, pero hai que facelo. De vez en cando está ben tamén, sí. Ata a molesta chuvia aquí é ben recibida. Notas a sensación da agua así fría da chuvia, pero ti como estás dentro, pois incluso se agradece, non molesta. Ao longo da ponte foron moitos os que optaron pola escapada termal. Máis xente de Galicia, máis que outros anos. O motivo porque é unha ponte máis pequena, máis curta, entonces temos máis xente de aquí de Galicia, a zona de Coruña, Santiago, Lugo. De paso, aproveitan as propiedades terapéuticas das termas naturais. E ollo, porque o frío e a chuvia destas datas tamén afectan os nosos animais de compañía. Eles teñen que combater a baixada das temperaturas, a elevada humidade ou a redución das horas de luz. Nas clínicas veterinarias notase que estamos na época de frío e chuvias. Hai maior número de problemas derivados do exceso de humidade na pel do animal. Un xarpei con as patas totalmente infectadas, con moito picor, moi inflamado por esa humidade. Este, por exemplo, é unha imaxe onde que nos mostra as diferentes capas da pel, da epidermis. Entón, o que comentaba é que cando o ambiente na pel é moi húmido e non deixa transpirar ben, respirar a pel, o que provoca é unha formación, un caldo de cultivo para moitas bacterias, para hongos. Entón hai que ter máis cuidados de chegar a casa, de secalos ben, de limpiarlle as patas, algún desinfectalos incluso. Que sexa inverno non é impedimento para sair de paseo. Se vai frío, abonda con abrigarse. Iso sí, depende da raza. Hai cas pequenos como Yorkshire, Chihuahua, que ten moi pouco peliño, entón temos que abrigalos máis, porque sí que non teñen esa capa de pelo que pode ter un husky ou que pode ter un mastín, por exemplo. Neses casos, por exemplo, nos paseos, pois sí que recomenda algún tipo de protección extra, como temos falado de algún jersey, algún tipo de abrigo. A falta de luz reduce a actividade, polo que tamén se aconsella recortar a ración diaria de alimento. A seguridade das luces do Nadal mellorou moitísimo dende que chegaron os LEDs. Os expertos din que teñen menos riscos de sobrequecemento, pero con todo hai que ter cuidado para evitar sustos. Aí van algunhas recomendacións. Consomen pouco, así que multiplicamos o seu uso por estas datas. Os LEDs son a tecnoloxía máis segura para iluminar o Nadal, pero como o risco cero non existe, hai que ser precavidos. Non sobrecargar un enchufe, meter aí todo, senón, pois variar. E outra das recomendacións que damos é que, se se pode, cando non estemos na vivenda e cando vayamos para a cama, que se apaguen. Lembra a importancia de que grinaldas, alargadores ou enchufes sexan homologados e teñan o marcado CE, pero o CE de Europa, non da China. Normalmente ven con Comunidade Europea, e o que é fabricado en chino levan as letras moito máis pegadas. E sobre todo o que é precios. Se é un precio moi barato, pois podenos levar a pensar que o mellor ven de fora da Unión Europea. Lembramos outra recomendación dende o Laboratorio de Consumo de Galicia, que avalía a seguridade destas luminarias. Diría que todo el mundo se centrase en comprar guirnaldas con el transformador, con este tipo de clavija. Igual pasan de 250 pues a 7 voltios, imagínate, con lo cual el riesgo a la hora de manipular es muchísimo menor. A Axencia Galega de Emerxencias tamén fai campaña para previr sustos nestas datas, mais alá das luces preocupa o resto da decoración. Temos moitísimo adorno, que son de fabricación, a fabricación é casi todo plástico ou derivados, e son moi inflamables. Así que nunca hai que poñelos preto de fontes de calor para evitar riscos. E con este tempo, non todas as pezas se abrigan igual. A la de ovella meiriña é o último en tecidos para combater as temperaturas baixas. Son días difíciles para vestir, sí, estamos ben o solciño, pero cando escurece a cousa cambia. Por iso, os especialistas recomendan vestir capa sobre capa para poder ir sacando se fai falta. Xa o dicían as avoas, para non pasar frío, o mellor é a lá. A mí para el frío me gusta más la lana, sí.
Sí, porque é o que máis abriu o decembre. Hai xente que non a tolera, que lle ten alerxia, pero xa hai solucións no mercado. Alá de ovella meiriña como a que leva esta camiseta interior. Tú colles un fío de lana merino no microscopio e non ten esos pelillos que ten a lana normal. Da que se vexa delgado, isto, vamos, o que fai non é abrigar, o que fai é reter temperatura. Pero a solución máis extendida para combater o frío é vestir capa sobre capa. Camiseta corta por debaixo, pero logo poñome igual 2 ou 3 sudaderas e logo esta chaqueta nada máis. Una camisetina, outra encima, logo un chaleco, un jersey, sí, capas. E incluso a veces toca doble calcetín. A última capa, a exterior, é a máis importante. El pluma sobre todo, que no traspase el agua y que sea gordito para el frío. En caso de que chova ou que faga vento, pues podemos pôr por encima un cortaventos. Esa é unha maneira inteligente de vestirse de cara ao frío. Por qué? Porque ao longo do día as temperaturas poden ir cambiando e tú vas te adaptando á túa necesidade. Gorros, luvas e uns bons calcetíns completan o catálogo de imprescindibles pro frío intenso.